permitimos que Excel, por así decirlo, tome decisións. Normalmente, para que se utilizan? Pois para se avaliar se un valor cumpre cunha condición, para clasificar datos, pois tipo aprobado, suspenso, alto, baixo, para realizar cálculos segundo certos criterios, para contar ou sumar só se se cumpre unha determinada condición e, digamos, as que máis se utilizan son a función si, que esa vamos a ver noutro vídeo, despois contar si, sumar si e promedio si. Entonces, como se utilizan? Imaginadevos que, vale? Neste exemplo temos os vendedores, vale? De diferentes zonas, norte, sur, este, oeste, coa cantidade de vendas que realiza cada vendedor. Imaginadevos que eu quero saber a cantidade de vendas que fixeron os da zona norte, vale? En total, vale? Saber a suma das vendas da zona norte. Empezamos por igual, sumar. Neste caso a función é sumar si, vale? Lle dou a tab para coller a función e o primeiro que teño que coller é o rango. Entonces, se eu quero saber, vale, a suma das vendas da zona norte, teño que coller o rango da zona. Punto e coma e despois teño que coller o criterio, é dicir, o criterio que vai a escoller Excel, a condición que vai a escoller Excel para realizar a suma. Neste caso, esa condición é norte, vale? A condición ou o criterio vai entre comillas, norte, punto e coma, e despois o rango da suma. Nos falta aquí. Ahora, entonces, vale? A zona norte realizou en total 2.950, vale, euros en vendas. Si, por exemplo, quixéramos contar, vale, os vendedores que hai pois, na zona este, en vez de, como facíamos hasta ahora, utilizar a tecla control para solo pinchar naquelas celas onde había, vale, os vendedores da zona este, podemos utilizar a función contar si, é dicir, que solo conte aquelas celas na que atopemos o criterio este. Vamos a verlo, igual a contar. Contar si, lle damos a tab. Cal é o rango? Vale? As zonas dos vendedores e o criterio este. E temos 3 vendedores da zona este. Despois, podemos tamén facer promedio si. Queremos calcular o promedio de vendas da zona sur. Igual a promedio si, lle damos a tab. Entonces, cal é o rango? O mesmo, vale? Porque queremos saber o promedio de vendas da zona sur. Punto e coma, o criterio, que neste caso é sur, para que solo escolla a condición sur cando calcule o promedio, e despois cal é o rango sobre o que calcula o promedio. Neste caso, entonces a zona sur realizou un promedio de 362,50
vale? Euros de venda, unha media de 362,50 euros de media. Que outra opción temos? Por exemplo, que vos puxen aquí ao lado. Si, por exemplo, escribimos aquí sur, vale? E eu quero calcular outra vez a suma, vale? Das vendas da zona sur, vale? Igual a sumar, sí? O rango sigue sendo o mesmo, punto e coma, pero o criterio escollo esta cela onde está escrita a palabra sur. Despois lle digo o rango donde quero que realice a función, neste caso sumar, e, vale? Entonces, se eu aquí, por exemplo, agora puxera este, como vedes, a suma se cambia, porque, vale, o criterio é distinto. Entón, serían dúas formas de aplicar as funcións condicionais, ou ben indicando directamente, entre comillas, a condición ou o criterio, ou ben escribindo nunha cela, vale? Temos esas dúas opcións. Entonces, para facer resumen, vale? O que facemos é aplicar unha función indicándolle a Excel que condición, baixo que condición aplicamos esa función. Entonces, primeiro, vale? Indicamos o rango onde está o criterio, despois o criterio ou a condición, sempre entre comillas, e despois o rango onde se aplica a función. Estas tres funcións, sumar sí, promedio sí, contar sí, só podemos aplicar un criterio, unha condición. Que pasa cando queremos aplicar máis de un criterio e máis de unha condición? Teríamos que utilizar sí conxunto. Vos poño aquí outro exemplo, parecido ao anterior, vale? Vendedores de diferentes zonas, con uns importes de vendas e unha forma de pago. Imaginadevos que queremos calcular as vendas, vale? Da ZOA Sur que pagan con cheque. É dicir, con dous criterios. Queremos realizar unha suma, vale? Queremos saber o importe, vale? Total das vendas da zona sur que pagaron con cheque. Entonces, sumar, ¿sí? Conxunto, vale? Porque aplicamos dous criterios, dúas condicións que son ZOA Sur e cheque. Vale, lle damos a tab e ao revés que na función sumar sí, aquí en sí conxunto, primeiro lle indicamos o rango de suma, é dicir, primeiro lle indicamos o rango da función. Vale, na anterior, este rango vai de último, aquí vai de primeiro. Lle decimos que este é o rango da suma, dos puntos, despois o rango de criterios do primeiro criterio, vale? Que sería, neste caso, a zona, o criterio que é sur, o rango de criterios do segundo criterio, que é este de aquí, e despois o segundo criterio, que é cheque. E como vedes, agora temos as vendas da zona sur que se realizaron como forma de pago cun cheque. O mesmo co resto de funcións, con promedio e, vale, imaginadevos, vamos a facer promedio. Queremos saber o promedio de vendas da zona sur